Arredor da figura que en a Academia todos os anos dedica o Día das Letras Galegas. O ano pasado foi Carlos Casares, este ano é María Vitoria. Xa veredes o xogo que dá María Vitoria, a cantidad de cousas que ides descubrir da man desta profesora que amaba os libros, que amaba as palabras, que non nacendo en Galicia decidiu que Galicia era a súa terra, que Galicia era a súa cultura, que Galicia era a súa lingua, e con 23 anos empezou a amar as palabras galegas e acabou sendo unha das autoras máis felices e ao mesmo tempo máis eficaces para chegar aos adolescentes e chegar aos lectores novos, e ademais que era ese corazón de muller que era quen de poñer en marcha as grandes máquinas, non? Esa generosidade, a capacidade de traballar para os demais, entender os demais, colaborar cos demais. Eu creo que vai ser un descubrimento e anímovos a que o fagades. E para rematar, porque non quero aburrir que a festa é dos rapaces e as rapazas, esta tamén é unha iniciativa Primavera das Letras para os profesores e as profesoras, para recoñecer o traballo dos docentes. Temos que poñer, eu durante 10 anos da miña vida traballei na secundaria como catedrático de secundaria e aí está o corazón do futuro. Non nos deixemos abaixar. A burocracia do sistema convírtenos a todos nunha especie de máquinas de encher papéis. E iso está contra os principios da docencia. A docencia consiste en comunicar emocións, comunicar coñecementos, comunicar valores, ser quen de compartir cos rapaces e as rapazas unha maneira nova de ver o mundo. Nova quer decir máis libre, máis democrática, máis nosa. E naturalmente nesa viaxe está a nosa lingua. Por tanto, compañeiros do claustro, parabéns polo vosso traballo, grazas polo voso traballo, e aos rapaces novos non sabedes o tesouro que tedes. Cando se sabes maiores é cando entenderedes. Moitas gracias por estardes aquí, de corazón.